Indignados, así é como se senten os veciños de Campañó, e para demostralo esta mañá presentaron no edificio da Xunta máis de 30 alegacións individuais e unha consulta, apoiada por máis de 1000 firmas. Basicamente facemos alusión ao impacto ambiental que produce este trazado, especies que están na lista vermella da Xunta e máis na estatal que hai na zona que se vai a ver moi perxudicada, o aumento do ruído, o dano que vai a facer no entorno do CEIP, do colexio público, e despois as infraestructuras que están facendo nos camiños veciñais que son unha aberración. Os veciños seguen defendendo que hai outras alternativas moito máis viables. De feito, nas alegacións fixeron alusión á variante que sae da PO 531, á altura dun bazar chino, e percorre paralelamente á AP9 ata incorporarse á Nacional 550. Nos creemos que non tiñamos por que estar aquí dicindo que queríamos unha alternativa ou outra. Para iso están uns técnicos. O malo, os técnicos non veñen ao terreo a facer os trazados nin nada. Fano desde un ordenador. Ali queda todo moi bonito. E logo chegas ao sitio, ao terreo, e encontraste todos os impedimentos. Entón, deberían vir ao terreo, ver como están as cousas, que eles baraxen cal é a mellor. Nos creemos que a 8 para nós é a menos lesiva. En canto ás declaracións que fixo onte o concelleiro de Infraestructuras, nas que aseguraba que xa se mantiveran conversas cos veciños e plantexaba esta alternativa non como a mellor opción, pero sí como a única viable, a representante desta asociación respondía así esta mañá. O señor Mosquera di que tuvo reunións cos veciños. Nos desde a asociación non sabemos con que veciños, porque como yo sí tuvo reunións cos veciños. Coa asociación non houve ningún tipo de achegamento, nin chamada, nin preguntar que pasa, que o que queredes ou tal, nada. Os veciños esperan obter resposta ante estas alegacións e aseguran que van a utilizar todas as fórmulas dentro da lei, como manifestacións ou concentracións, para evitar que este proxecto se leve a cabo.